Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Comezamos coa nosa ronda de entrevistas cos nosos representantes políticos en Santiago neste martes. Acompáñanos o voceiro do BNG, compostelán Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Pois imos comezar con un tema do que xa temos falado moitísimo porque houve moitas polémicas alrededor da contratación do servizo de comedores escolares, houve moitas complicacións nesas contratacións, seguramente os telespectadores recordarán todas esas polémicas, recordamos que houve empresas que renunciaron a prestar o servizo e que a empresa que agora mesmo está a servir esas comidas nos comedores escolares, Ser Unión, ten un modelo de xestión que non convence moito ás AMPAs, iso xa o deixaron claro moitas veces, e un novo capítulo que temos alrededor deste tema ben dado polo Concelleiro de Educación, por Manolo Dios, onte de algunha maneira o Concelleiro invitaba ás AMPAs a que se fixeran cargo dese servizo de comedores escolares, algo que non sentou moi ben entre as AMPAs. A vostede que lle parece esa observación ou esa, como digo, especie de invitación do Concelleiro? Bueno, eu creo que todo un auténtico disparate, non? E se non fose porque é un tema moi serio, porque ao final estamos falando da alimentación, da custodia e de parte da educación de nenos e de nenas, pois sería hasta traxicómico, non? Porque a verdade é que, como ti comentabas, foi un culebrón non precisamente corto, todo o que ten que ver ca xestión dos comedores escolares durante o curso pasado, durante todo o período no que leva gobernando Compostela Aberta, non? Un culebrón que se concretou nunha moi mala praxe e con un resultado final que é o peor dos posibles. Ao final, despois de tantas voltas e reviravoltas, pois acabamos tendo a mesma empresa que viña xestionando o servicio e que tiña múltiples denuncias e queixas de pais e nais, a mesma empresa, co mesmo modelo, máis cara. Ese é o resultado final da xestión de Compostela Aberta, non? Que agora o concelleiro Manolo Dios salga dicindo que, bueno, que se hai queixas por parte de pais e nais, que asuman eles a xestión, o sea, dar un paso cara atrás, pois é que me parece, vamos, unha tomadura de pelo, un disparate e unha falta de respeto bastante importante, non? Eu agardo que, por lo menos, por parte do alcalde, se o concelleiro non rectifica, pois que se desautorice como mínimo, non? Porque, vamos a ver, eu quero lembrar unha cousa que non é menor. As competencias en materia de educación son competencias exclusivas da Xunta de Galiza. Por lo tanto, o lóxico, desde o noso punto de vista, desde o punto de vista do BNG, é que a xestión dos comedores escolares dependese directamente da Xunta de Galiza, como, por certo, así é noutras cidades galegas, non? Desafortunadamente, pois non é o caso de Santiago. Santiago, até hai moi pouco tempo, a labor de contratar, de vixiar, de xestionar os comedores escolares recaía, na maioría dos casos, nas propias asociacións de nais e pais dos alumnos, non? Bueno, eu creo que eso non é moi normal, que non é moi normal porque non garante nin un trato homoxéneo en todos os centros educativos, nin as AMPAs se teñen que convertir nunha especie de xestorías que teñan que estar investigando se as familias teñen recursos ou non teñen recursos, se hai que becar ou non hai que becar algún neno, nin as familias teñen por que adaptarse á lei de contratos do sector público, nin nada deso, non? Entón, a ver, isto é un servicio público básico, desde unha perspectiva de corresponsabilización, tamén desde dar unha prestación de servicios completos do ensino público, desde logo, bons e completos e de calidade, e desde ese punto de vista, o lógico que sexen as administracións públicas. Neste caso concreto, a Xunta de Galiza. Non o asuma a Xunta de Galiza? Bueno, subsidiariamente, en última instancia, mellor que asuma o Concello a que o asuman as nais e os pais. Ahora, que o asumiu o Concello e que o Concelleiro volve a dicir que, non, mire, que o sistema é un disparate. O que teria que facer ese Concelleiro é sentarse ca Consellería de Educación e poñerse a facer un calendario de cesión desa competencia á propia Consellería. Se iso non é posible, pois cando menos estudar outros modelos alternativos de xestión dos comedores, non? Desde unha xestión propia por parte do Concello, que existirían múltiples posibilidades, e a unha xestión indirecta como é a actual,
pero con uns pregos e con unhas condicións para a empresa concesionaria pois moi diferentes ás actuais, non? E nese sentido, pois eu creo que as AMPAs o que fixeron foi unha cousa tan grave como facer unha consulta entre nais e pais para ver que era o que opinaban e que modelo de xestión prefiren os pais e as nais de Santiago de Compostela para o comedor dos seus fillos, non? Por lo tanto, sinceramente, eu creo que o Concello de Educación en todo o que ten que ver con comedores escolares non o puido facer, non o pode facer peor do que está facendo. O certo é que está pendente que se fale ou que se avance un pouco nese modelo de cara ao curso que ven. Agora mesmo non sabemos moi ben como van a ir as cousas. Vostede apuntaba que unha opción podía ser a xestión directa por parte do Concello. Temos falado moitas veces de municipalización de servizos, como é o da hora e o guindastre, que parece que é o primeiro que podería sair adiante. Ve positivo que se poida municipalizar, neste caso, un servizo de comedor escolar? Eu, por suposto, que o vería positivo. Eu creo que todos aqueles servicios públicos que poden ter unha xestión directa, mentras non se demostre o contrario, pois entre unha xestión directa e unha indirecta a través dunha empresa privada, prefiro a xestión directa, por múltiples razóns, non? Outra cousa é que co marco normativo actual bueno, e que as limitacións que teñen as administracións públicas, nomeadamente os concellos, para poder ampliar o que é a plantilla de personal que depende directamente do Concello, pois eso sexa difícil, non? Agora ben, eu creo que no caso de que non fose posible, que eu creo que sería unha das posibilidades, no que ten que facer máis fincapé o Concello, desde o meu punto de vista, é, primeiro, exixirlle a Xunta de Galiza que o asuma a Xunta de Galiza. A partir de aí, se a Xunta non asuma as súas responsabilidades, bueno, pois mirar que modelo de xestión se pode desenvolver desde o Concello. Se non é posible unha xestión directa ou unha xestión incluso intermedia, porque se poderían buscar formulacións de outro tipo, pois cando menos, se se vai a sacar a licitación pública, aprender dos erros do pasado, non? E, por lo tanto, eu creo que todos e todas, sobre todo pois, a xente que temos fillos e fillas en idade de comedor escolar, pois eu creo que o que sabemos é que é moito máis importante no proceso de ponderación de ofertas que se presenten a este tipo de concursos, pois ponderar criterios de calidade de alimentación e de calidade na atención aos nenos e as nenas que o prezo. Non? Quer dizer, ao final, se un servicio vale 400.000 ou 385.000, estou convencido que o conxunto dos vecinos e vecinas de Santiago pois non lle parece relevante e, aparte, que eso se acaba pagando a través de tasas ou precios públicos por parte de nais e pais. Non? Ahora, para as pais, para as nais, non é indiferente o tipo de alimentación que teñan os fillos, o número de cuidadores que teñan, o tipo de actividades complementarias que teñan nese espacio de tempo e demais. Non? Pois deixamos os comedores porque imos ir avanzando nalgúns temas. Quería falar tamén de algunha das cuestións que se debateron no pleno deste mes de xaneiro, celebrado o xoves da semana pasada. Aprobouse unha modificación dos usos da parcela onde está o edificio do antigo Hospital de Galeras, un edificio que, por certo, xa foi vendido pola Universidade. Aprobouse non co apoio do BNG, que votou en contra, porque vostedes non ven clara ou non ven que sexa especialmente positivo ese cambio de usos. Por qué? Non, vamos a ver, eu creo que hai algunha cuestión que é positiva, pero despois hai algunha que nos parece claramente negativa. Que nos parece positivo? O parece nos positivo desbloquear a operación urbanística. Desde que punto de vista? Bueno, ese hospital, que foi o Hospital Xeral de Galiza desde os anos 50, deixou de ter actividade, creo que no ano 2003, é dicir, hai 14 anos, e en 14 anos sin uso, tivo un deterioro moi evidente, non? Que incluso, chegado a un determinado momento, podería ser incluso constitutivo dun perigo desde unha perspectiva de poder caer parte do edificio e demais, non? Entón, que se poda desbloquear e se poda actuar sobre o edificio, creo que é unha boa noticia. Que, por outra parte, se consiga algo que o BNG sempre defendeu, que é que se mantivera a estrutura arquitectónica, os volumes do edificio e, sobre todo, a fachada, tamén é moi importante para nós. Por qué? Porque este é un edificio que ata agora non estaba catalogado, por lo tanto, non era de especial protección. Agora a Xunta sí que obliga a súa catalogación, pero iso é unha novidade, ata agora non era así. Pero, aínda que non estivera catalogado, eu creo que é un edificio que ten un valor sentimental, histórico e emotivo para unha parte moi importante da veciñanza de Santiago, que creo que sería pois, un tremendo erro derrubalo. Non? Por qué? Pois, porque aí pois, naceron moitos veciños e veciñas de Santiago, aí deixaron pois,
e se despediron de moitos seres queridos, moitos veciños e veciñas de Santiago, e, por tanto, nos parecía importante. Ben, cal é o problema? Para nós o problema é que, ata agora, os usos que estaban previstos para ese hospital non se corresponden cos usos finais que vai a ter. Que é o que defendía o BNG? Bueno, en primeiro lugar, nós o que defendíamos é que un edificio tan singular como ese debía ser de titularidade pública, ou da universidade, que o dedicara a unha residencia universitaria ou unha facultade, ou que estimara oportuno, ou se a universidade non o necesitaba e que xa era prescindir del, pois que o adquirira outra administración pública, que podía ser o Concello ca Diputación, o Consorcio, a propia Xunta de Galiza. E nós aí apostábamos claramente por unha cousa, para que asumira ese edificio a Xunta de Galiza e creara algo que fai moita falta en Santiago, que é unha residencia para persoas da terceira idade pública e de xestión pública, que pudera ter tamén un centro de día para persoas maiores e incluso unha ala para enfermos crónicos, Bueno, para nós tiña todo o sentido. Por qué? Primeiro, porque fai moita falta esas prazas, Segundo, pois porque se analizas como queda toda a peza urbanística, tería moito sentido. Ahora hai o Centro de Saúde de Galeras, un poquinho máis abaixo están os servicios sociais do Concello, un poquinho máis á dereita temos a Seguridade Social do Estado e, por tanto, pois un edificio con esas características pois tería un encaixe, entendo, que perfecto, Unha vez que eso non se consigue, bueno, pois nós o que decíamos é, pois, se non vai a ter unha titularidade pública, polo menos, se a titularidade privada, que os usos que se lle den, fundamentalmente, se sean de servicio e de utilidade pública, Entón, que pasa? Bueno, pois o que fixo Compostela Aberta o Partido Popular e o PSOE, porque é curioso, Neso sí que houve unidade dos tres partidos, foi ampliar os usos para que fora máis atractiva a venta e, polo tanto, pois fora máis fácil de vender o edificio. E que fixeron? Bueno, pois na planta de abaixo non estaba catalogado para ter superficie comercial e recalificaron para que poida ter superficie comercial. Que fixo o BNG? Aínda que seguimos votando en contra, fixemos unha proposta que eu creo que foi moi acertada e afortunadamente se tivo en conta que, bueno, vale, se vai a ter uso comercial, nos estamos desde logo en contra, pero polo menos intentade blindar que non haxe un centro comercial, que no peor dos casos, pois que haxe un supermercado grande, Por que digo isto? Porque, bueno, nós o que non queríamos é que eso se convertera nun área central 2, Porque creo que é o último que precisa Santiago. Eu creo que de centros comerciais xa vamos saturados por unha boa temporada, Entonces, fixemos esa proposta na Comisión de Urbanismo, aprobouse e, por lo tanto, especificamente se proíben o que se chama usos terceiros, que serían o de galería comercial, e queda de superficie comercial a planta baixa. E inclúen tamén a posibilidade de meter oficinas, aparte dos usos hoteleiros que xa se contemplaban, no 50% do resto da edificación. E a outra parte, outro 50%, pois seguirá sendo residencial comunitario. Bueno, veremos en que queda todo isto e cales son os usos últimos. En calquera caso, creo que non se fixeron ben as cousas, creo que o resultado final para a universidade é moi positivo, para os intereses de Santiago creo que non, e queda outra cousa por resolver, que é o aparcadoiro de todo iso. Porque, claro, como hai que conservar a fachada, non vai levar aparcadoiro soterrado debaixo do hospital, pero xa se abriu a porta a que na parcela colindante pode haber un parking subterrado, e sin ningún tipo de estudio de mobilidade. É unha zona especialmente complexa, Galeras en horas puntas, pois unha zona das complicadas da cidade, e, bueno, creo que ese tipo de decisións pois hai que pensalas moito antes de tomalas, Bueno, recordamos que a universidade apremiaba vender ese edificio porque querían adicar eses cartos a facer unha nova facultade de medicina, un pouco viña de aí a operación. Sí, pero se te fixas ao final, bueno, a medida que van avanzando as cousas, todo se vai colocando no seu sitio. Eu escoitaba unhas declaracións do reitor onde dicía que íntegramente os máis de 7 millóns de euros que se gañaron nesta operación ou que se van a gañar nesta operación para a Universidade de Santiago de Compostela, pois se van a dedicar íntegramente á reducción de débeda. Ao final non son para a construción dunha facultade de medicina que vai a construir a propia Xunta de Galiza en colaboración ca propia universidade. Entón, bueno, en fin, a mí non me parece mal, que se a universidade ten unha instalación pois que non iba a facer uso dela ou que non pode manter, pois que a poida capitalizar sempre cando o uso sexa
razonable, non? Eu creo que é unha pena non poder ter aí pois eso, unha residencia para estudantes ou ter unha residencia para persoas da terceira idade, pero bueno, o tempo dará ou quitará razóns, xa veremos finalmente que o que hai dentro de esa instalación dentro duns anos. Pois efectivamente haberá que agardar a ver como evoluciona o edificio e a ver que fai a empresa que finalmente o adquiriu. Nese pleno tamén se lle daba luz verde a un pacto pola mobilidade entre todos os grupos da corporación municipal, un pacto que vai ser un pouco unha folla de ruta para ver que se pode facer na cidade, como se poden organizar cuestións que teñen que ver, por exemplo, coa velocidade a que se vai circular, co cambio nas liñas de autobús, darlle máis prioridade aos peóns ou aos coches, neste caso sería os peóns. Que lle parece o BNG? Ou aínda queda moito por traballar nese pacto? Eu creo que queda todo por traballar, non? A ver, evidentemente, o BNG suscribiu ese pacto porque eu non creo que haxa ninguén en Santiago que non o suscribise. Que dizer, eu creo que en aras dese consenso acabouse descafeinando tanto a proposta inicial para que todo o mundo se sentira máis ou menos cómodo, que ao final pois, non deixe ser unha declaración de intencións no plano así máis abstracto filosófico, que non está de acordo con ter unha cidade máis humana, máis segura, máis transitable, onde as persoas sean o primeiro, etc. Falta porque se faga realidade todo. Outra cousa é, se estamos todos de acordo, oiga, hai que reducir a 30 por hora en tal, hai que por os pasos de peóns elevados, sí ou non, a regulación semafórica. Son cuestións despois de como se concreta iso, non? Nos principios filosóficos así abstractos e en xerais, bueno, pois claro, máis ou menos estamos todos de acordo. Despois, cando hai que modificar as liñas de buses, pois xa non estamos todos tan de acordo, non? Empezando polos propios veciños e veciñas, non? A mí pareceme ben. Ahora, se chego a verdad, eu creo que o gran pacto pola mobilidade en Santiago estaba na construción da estación intermodal por moitas razóns, e ese pacto é o que Compostela Aberta fixo garrafalmente mal, non? Eu creo que é o gran erro deste mandato, sin lugar a dúbidas, para min. Por qué? Porque Compostela Aberta asinou un convenio co Ministerio onde Compostela Aberta acepta algo que nunca apareceu e que non se lle pide a ninguna outra cidade, e é que o Adif non ten a obriga de empezar a facer a nova estación de tren até que Santiago chegue aos 3,5 millóns de pasaxeiros. Eso, cos datos que temos en riba da mesa actuais, cas previsións futuras, e tendo en conta que, no mellor dos casos, a alta velocidade chegará completa a Santiago pois no 2021-2022, pois estamos falando de a moitos anos vista no caso de que algún día cheguemos, non? Porque iso ainda está por ver. Por lo tanto, eu creo que Compostela Aberta acaba de asinarlle un cheque en branco ao Ministerio para non facer nada. De feito, o que está facendo o Ministerio é ampliar a actual estación de tren, o hall, meterlle o ascensor para eliminar as barreiras arquitectónicas das escaleiras, ampliar o que son os andéns para cumplir a normativa, e din que son a primeira fase, pero xa sabemos, neste país, se hai algo que é permanente son as cousas temporais, non? Entón, a min dame moi mala espina, non? E creo que é unha gran oportunidade perdida, porque ao final vamos ter unha estación de buses nova, conectada por unha pasarela posiblemente descoberta, coa bella estación de tren tuneada. Eso non é unha estación intermodal, desde logo non é unha estación intermodal que se merece a capital de Galiza, e eso sí que estaba chamado a modificar radicalmente a mobilidade en Compostela, non? Se esa estación intermodal funcionara como intercambiador e o bus metropolitano que ven de Milladoiro, de Bertamiráns, de Sigüeiro, de Cacheiras, pois conflúe todo nesa intermodal, ti aí te baixas e colles o bus urbano con boas frecuencias para ir ao polígono, para ir ao hospital, ou o tren para ir a Coruña, a Vigo ou a Madrid, ou o bus para Lanzadera para subir a coller o avión a Lavacolla, pois modificaría radicalmente a mobilidade en Santiago e no propio centro da cidade. Por lo tanto, unha carga importante dos buses da Praza de Galiza, da Rosa, ou xa a Rosa, as paradas de buses da Rosa, teñen máis pasaxeiros que a estación de buses, que se di pronto, non? Se todo eso desplazas a esa estación intermodal, pois estarías modificando radicalmente a mobilidade, aí cando poderías facer accións de outro tipo moito máis contundente, non? Eu creo que aí era onde estaba o gran pacto pola mobilidade. Aí Compostela Aberta non quiso pactar nada, o que quiso é asinar un acordo pésimo, e o problema é que non o vai pagar Compostela Aberta, quer dizer, vai non pagar o conxunto de Santiago e futuras corporacións, non? Porque ao final estás comprometendo con algo que non está acotado a 4 anos do mandato, senón que a moito máis tempo vista. Pois da estación do tren vou ir ao aeroporto, que están no mesmo
no mesmo ámbito da mobilidade, do transporte, neste caso, o aeroporto, que estamos falando estes días del non por número de pasaxeiros, nin por conexión, senón polo nome. Hai unha proposta para que se lle cambie o nome polo de Rosalía de Castro, a nosa escritora máis coñecida, podemos dicir, aí si hai unanimidade, hai que firmaron vostedes para que se lle pida isto ao Ministerio e á AENA, e agora temos que ver que pasa. Que significa neste momento ou que importancia ten que se lle poida dar o nome de Rosalía de Castro a un aeroporto? Bueno, o primeiro que quero dicir é que creo que tamén, novamente, por parte de Compostela Aberta, isto non se xestionou nada ben, quero dicir. As cousas eu creo que hai que facer, se queres que realmente salgan adiante, hai que facelas de outra maneira. Eu creo que o máis sensato sería que o alcalde nos chamara aos portavoces dos grupos e que nos dixera, oi, mira, eu teño esta idea, ou a Real Academia pois, nos plantexou isto, ou o Consello da Cultura pois, nos dixo isto outro, que vos parece a vos, parece vos que fagamos unha declaración institucional conxunta nesta dirección, como vedes, como... e non tanto como unha posición de parte e súmate a unha proposta que creo que eso nin é o máis elegante, nin a efectos prácticos é o mellor para conseguir que as cousas salgan adiante, mas eu creo que incluso antes de facer unha formulación deste tipo, habría que ter unha interlocución, pois posiblemente máis discreta, con a AENA, para ver a posibilidade real de que iso sexa así, e que non quede, pois despois nunha certa decepción colectiva, se ao final non se consigue. Dito iso, bueno, hai moita xente que se pode estar pensando, e é tan prioritario cambiar o nome do aeroporto? Bueno, pois é discutible, non? Eu creo que igual de prioritario que poñerlle Adolfo Suárez a Barajas ou Charles de Gaulle en Francia ou JFK en Nueva York, non? En calquera caso, seguro que non hai unanimidade en se isto era importante, non importante, prioritario, non prioritario. Sobre o que sí que hai unanimidade, e eu creo que iso é moi sintomático, é que no caso de que haxe que darlle un nome propio o aeroporto de Lavacolla, sexa da Rosalía de Castro. Porque hai unanimidade? Porque é evidente que é a nosa autora máis universal, representa perfectamente a propia esencia do país, a defensa da súa lingua, da súa cultura, da súa identidade nacional, e despois, no caso de Rosalía, ademais, é unha muller, non? Que eu creo que tamén, cando se fan recoñecementos públicos, analizas históricamente os nomes de prazas, de rúas, de instalacións, e moi mayoritariamente son masculinos, non? Por lo tanto, tamén darlle o maior protagonismo posible ás mulleres, e máximo unha muller como Rosalía, que foi unha auténtica adiantada ao seu tempo, non só pola faceta literata, sino pois, porque foi unha muller pois, de unhas moi fondas conviccións, moi adiantada incluso en termos feministas, en termos laicistas, en moitas outras cuestións, e que tivo unha gran vinculación tamén ca emigración, non? E, por tanto, o aeroporto, que hoxe en día, antes eran os portos, non? Deses transatlánticos que iban para América Latina, non? Pero hoxe que a emigración, que por desgraza sufrimos tanto outra vez, sobre todo na xente nova, a emigración sae dos aeroportos, non? E, por tanto, pois, unha persona tamén tan vinculada co mundo da emigración, pois que leve o nome, pois, a instalación que é a porta de entrada e saída de tantas persoas, pois eu creo que é unha cousa positiva. En calquera caso, todo o que se faga para pôr en valor, para difundir, para socializar e para internacionalizar a figura de Rosalía de Castro, pois eu creo que sempre será pouco e, por lo tanto, eu que agardo que despois desta unanimidade institucional e social que hai alrededor desta posición, pois que a AENA sexa sensível e que se modifique ese nome. Ben, pois, casi non me queda tempo, pero é certo que esta mañá o PP falaba de un pacto nos despachos entre Compostela Aberta e o BNG para sacar adiante os orzamentos. Non sei se brevemente me podería valorar un pouco esa afirmación que fai o Grupo Popular, que lle parece? Home, nesa afirmación hai unha cousa que é verdade e outra que é falsa, non? É falso que haxe un pacto, e o que é verdade é que as conversas deronse en despachos, non dimos podíamos dalas na taberna, pero non nos pareceu máis procedente. Non, o que fixo o BNG, eu creo que foi moi transparente. Houbo e hai unha negociación discreta, pero discreta non está reñida co feito de ser transparente. Nos no mes de novembro fixemos público un listado dunhas 30 propostas que nos lle trasladamos a Compostela Aberta e desde o principio dixemos, mira, nos non temos problema en votar a favor dun orzamento, porque creemos que é bo que Santiago teña orzamento e que o teña antes posible. Ora ben, aquí están as nosas condicións, estudadeas, e se nos vemos que esas propostas están recollidas no orzamento, votaremos a favor,
e se non están incluídas, non votaremos a favor. Tan simple como iso. Bueno, que pasou? Bueno, que nunha primeira aproximación pois incluíron algunhas propostas, para nós era moi insuficiente, seguimos tendo máis reunións, o goberno foi cedendo pouco a pouco, incorporando pouco a pouco pois a maioría das nosas propostas, e a día de hoxe o que é certo é que están incorporadas unha parte moi importante e sobre todo as que para nós tiñan maior calado, non? Que acontece? Que, bueno, aínda que temos que recoñecer que hai un esforzo importante por parte do grupo do goberno de asumir as nosas propostas, hai algunhas que non están recollidas e que para nós son importantes, e algunhas que non necesariamente implican partida económica, e, por tanto, que non teñen por que figurar numéricamente no orzamento, que son compromisos políticos de outro tipo ou incluso de outras institucións. Eu poño un caso, a cuberta da piscina de Sar, que para nós é unha cuestión importante porque é absolutamente terceiro mundista como está esa piscina, pois non depende do orzamento do Concello, depende do orzamento do Consorcio. Por lo tanto, aínda que se vai adentando no orzamento do Concello, pois vai depender de outra institución. Entón, nese sentido, que quero dicir eu? Bueno, nos vamos a seguir sendo moi exixentes. O alcalde se queixaba, que decía que a negociación está sendo moi dura, moi longa e que nos estamos sendo moi rígidos, e eu teño que dicir que é certo, que nos estamos sendo rígidos e estamos sendo estrictos. Ahora, cando o BNG é exixente nun proceso de negociación deste tipo, non é exixente para o BNG, é exixente en demandar cousas que son boas para os veciños e veciñas de Santiago. Entón, veremos como conclúe isto. Por lo tanto, si por decir que hai unha negociación nos despachos se quere dicir unha negociación oscura, tal, creo que fomos bastante transparentes, incluso na traslación mediática de que medidas iban aceptando e que medidas non. Con respecto a que hai un acordo pechado, según Agustín Hernández, xa había un acordo pechado hai non sei cantos meses e isto era a cambio de Pontevedra e non sei que máis historias, non? Evidenciouse que eso non é así e veremos cal é o remate final. Eu creo que a negociación está ben encauzada. Agora ben, eu sempre dixen, non vamos a dicir non porque non, pero tampouco vamos a dicir sí porque sí. Entón, veremos o resultado final. Bueno, pois veremos, porque seguro que aínda imos falar moito dese asunto. Rubén, moitísimas grazas, como sempre, por acompañarnos aquí no Preguntoiro. Moitísimas grazas a vos. E a vostedes tamén graciñas por acompañarnos, como sempre. Mañá volvemos con máis entrevistas aquí no Preguntoiro.